procedemos á desconexión dos cables. Os cables de alimentación, sí. Pouco a pouco, vale? Non hai presa. Primeiro que sacaches aí, Alberto. Saquei a de alimentación do lector de CDs. Ajá. De que máis? Era vou sacar o de datos. Que é un SATA. É un SATA, correcto. Que xa podemos sacar tamén de aquí. Sí. Ten unhas pestañitas. Sí. Vale. Ui. Perdón. No, este non ten pestañas, Este non ten pestaña, vale. Normalmente teñen para pero apretar. pode ter unha pestaña que hai que Cuidado, presionar, Sí. vale, para sacar. Ahora Non estamos... lle fagas moito porque senón van os cables todos para arriba. Eu tengo unha pestaña aquí. Sí. A verdade, tío. Cago nos. Falade ben, vale, que isto... Cuidado. Poñen un strike Falla, despois, sí, primeiro un lado, despois do outro. Mira. Lembrade, Espera. se hai que facer moita forza... Vale, moi ben. Fixadevos, espera, para un segundo. Isto é unha teclis de... Isto ten... Claro, ten unha solapa, perdón, unha pestaña, que o que hai que facer é presionala para liberar. Sí, Se sí. fai como fixeches ti, que... No, pero estaba agarrando por aquí. Ah, pois mira. Pero diño ao perfecto. revés. Diño por abaixo e por Apretad. arriba. Pois sabes o que estabas facendo, ¿no? Sí. Era forzar eso, vale? Sí, Entonces, apretamos e tiramos, vale? Hai que facer un Isto poquinho de fora. forza porque se vos fixades, ten aquí, ten aquí ese tope. Vale. Despois, este ten de 4 pins. Tenho aquí. Vale, pois saca ese. O sistema de 4 pins é exactamente igual, vale? Pero este tipo de sacado... Ten pestañita, Doyo. Bueno, tiña má hora. vale. Esa ben hasta todas. Esa. Xa sacamos todos os cables. Bueno, ahora quedanos este. Queda aquí. Este é o de datos do lector de tarjetas. Que é un... Queda Isto non sei que é. Ímolo desconectar tamén da placa. Moi ben. Ojo, hai que sacar o de aquí para este xa. Bueno, de momento penso que chega. Che. Vale, libera a fonte xa sae. No, ainda falta este de aquí. No, eso non é da fonte. Ese non é da fonte, ese é unha faixa aí de... Ai, si, pensei que estaba... Parad un segundo. Este é outro SATA. Paramos.